A realidade é que en 100 días no presente semestre do ano podería quedar blindado o sector naval galego e o que é máis importante, os postos de traballo que dependen da viabilidade da industria da construción e barcos en Galicia. Feijóo ven de reafirmar co actual presidente mexicano os acordos suscritos co seu predecesor no cargo. Polo tanto, o presidente galego ten sido capaz de poñer de acordo a dous partidos antagónicos en México que sí coinciden nunha cousa, que Galicia é unha das principais potencias mundiais no sector da industria naval e que os asteleiros galegos son os máis axeitados para renovar a flota da cuarta petroleira do mundo. Xa o dixemos fai uns días que as oportunidades non chaman as portas do despacho, senón que hai que ir a buscalas, e o presidente de Feijóo fixo da internacionalización da nosa economía un dos retos da presente legislatura. Viaxa e viaxará para exercer de embaixador da industria galega alá onde haxa oportunidades de negocio para as nosas empresas. Non só empresas do sector naval, sino tamén do sector textil, do sector alimentario e do sector vitivinícola. México terá máis barcos feitos en Galicia e Galicia máis cartos invertidos por México. Podo decirle que non só o presidente Feijóo que está para acompañarnos nesta comparecencia, imos facer de que os votantes o preferixen de comer. Estaba, digamos que, como contenta con que Pachi Vázquez se pudiera... ...empresa de algúns dos máis importantes... Bueno, eu as persoas que... Digo usted que o presidente ratificou contratos que necesitaba... La palabra del presidente anterior, de Felipe Calderón.